Mama wrote the drive away, follows you back home. I'm a streetlight shining, I'm a white light blinding bright, burning off and on. It's times like these you learn to live again. It's times like these you give and give again. It's times like these you learn to love again. It's times like these, time, time again. Bueno, buenas noches. Benvidos á exposición de Proxecto Ríos. O primeiro, dar as grazas ao IEN por cedernos gustosamente este local. Dar as gracias a Jesús Rodríguez, que agora marchou para lá, que gracias a él, pues, bueno, esta exposición foi, digamos, materialmente posible, porque invirtiu moitas horas en deseñala, en montala. Eu estive aquí bastante menos tempo que el pois tivo moi boas ideas e, bueno, é un bo traballo. Dende aquí quero darlle as gracias, ¿no? E logo, máis que darlle as gracias, quero felicitar o concello e quero felicitar a persoa que teño aquí ao meu lado, que, bueno, aparte de ser concelleiro, pois eu quero resaltar, o sea, a súa faceta non só como político, sino como persoa física, porque, bueno, xa o dicen cando foi a rolda de prensa fai de días, el participou sempre, estivera quen estivera no nos diferentes gobernos, sempre participou nas limpezas, ¿no? Sempre que o chamamos, que se fixo un chamamento, el participou en todos os anos que levamos, 6 anos, sempre estivo aí con nós. Entón, bueno, creo que é para darlle os parabéns. Non darlle as grazas, porque creo que o noso patrimonio non é noso, non é meu, non é del, non é o concello, sino que de todos nós, ¿no? Entón, pois, canta máis, o sea, un dos objetivos desta mostra, destas xornadas, canto máis xente se una, ¿no?, se meta nesta historia, pois menos limpezas hai que facer, menos xornadas menos, bueno, valor do patrimonio, ¿no? Pois iso é a idea, ¿no? Entón, como dicen, bueno, dende que empezamos con Proxecto Ríos aquí en Gondomar, diferentes corporacións, ¿no?, pues nos botaron unha man. Bueno, tamén hai que decir que pouco pedimos nestes anos, simplemente pois unhas luvas, unhas aquetas, bueno, pouca cousa, ¿no? E o ano pasado pois demos un paso, bueno, se deu un paso máis, un paso cualitativo moi grande, porque se fixo un curso de extracción de plantas invasoras, ¿no? A anterior titular do departamento, Jimena, pois nos axudou e tal. Entón, bueno, teño que dicir aquí que, bueno, que para nós foi un feito pois bastante importante, porque despois de pasar varios anos públicamente facendo limpezas, logo xa, por non xa conta, pois xa fixemos varias intervencións, pero non eran públicas, ¿no? Pois o ano pasado tens un paso pois bastante importante. E este ano o paso xa é de xigante. O sea, para nós é como un sono, ¿no? O sea, poder ter unha semana estas jornadas, para nós é algo pois moi grande, ¿no? A verdade. Entón, que Antonio fora el un dos impulsores que nos propuso, para min é unha cousa pois digna de decirlo, ¿no? Entón, xa digo que este ano, bueno, espero que non sexa
que non quede solamente neste ano, sino que os próximos anos, os vindeiros anos, pois se fagan máis cousas, non? Pero penso que, bueno, colma os nosos gustos, o noso prazer, o poder realizar estas jornadas, non? Entón, dito isto, bueno, despois vou a poñer un pequeno audiovisual donde explica o que é o Proxecto Ríos, non? Entón, bueno, vou a falar nada, moi poquinho do Proxecto Ríos, e logo penso que é mellor que o vexades, porque para min é un audiovisual por realmente fermoso, non? É moi moi didáctico. Bueno, Proxecto Ríos desembarca, nunca mellor dito, non? Ben pola auga, desembarca no noso país fai aproximadamente 12 anos, non? Como moitas cosas boas, pois ven dos Pirineos para arriba, entrou por Cataluña, non? Entón, os primeiros grupos que se fan ao redor de didácticas, de políticas, digamos, ambientais, veñen dali, non? Hai un Proxecto Ríos en Cataluña, que, como digo, foron os primeiros. E despois, pois fai 14 anos, chegou aquí, non? Entón, pois a partir dese xerme, pois foise expandindo por diferentes concellos do país, non? E chegou aquí, pois, fai 6-7 anos aproximadamente, non? Entón, os pilares, no, de Proxecto Ríos, sobre todo, é educación ambiental, concienciación e sensibilización cara o noso patrimonio, tanto natural como etnográfico, no? Recalco o de etnográfico, pontes, pontellas, muiños, etc. E tamén unha defensa activa, activa, cunha metodoloxía moi participativa e de responsabilidade por parte dos diferentes colectivos, dos diferentes voluntarios, non? Entón, xa digo, unha defensa activa do noso territorio, en especial dos ecosistemas fluviais. Ben, entón, o que se consigue con iso é un compromiso moi forte, un compromiso responsable por parte dos diferentes voluntarios, porque realmente o que fase un traballo espaciado durante todo o ano, o sea, hai traballo durante todo o ano moi diverso, divertido, variado, e que faz durante todo o ano dun xeito, bueno, tranquilo, sin agobios, ¿no? Entón, os ámbitos de traballo pois sería un deles, que o máis importante, que é a custodia fluvial. Que iso? Bueno, pois é coller un treito dun río, non? Digamos, adoptalo, non? Ser como un fillo, non? Unhas cousas, unha especie de fillo, non? Entón, coller un treito de 500 metros, un kilómetro, nos, neste caso, pois temos un treito no Zamáns, no Curso Medio, que un dos lugares máis fermosos que eu coñezo desta bisbarra, e espero que siga sendo, que non haxa moita xente por ali moderando ni cousas raras, non? Porque, bueno, realmente temos lugares moi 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 interesantes no noso concello, e, bueno, un deles, pois, son diferentes treitos dos ríos, non? Neste caso, do río Zamáns. Logo temos tamén un pequeno treito no río Morgadáns. Logo, hai xente de Vincios, do colectivo Pedragullo, que puntualmente, pois, fai tamén traballos no río Zamáns, un poquinho máis arriba onde estamos nós. E logo temos tamén un profesor de Bayona, pois no Abrullido, non? Entón, bueno, temos así máis ou menos 3-4 grupiños, non? Somos poca xente. Entón, a custodia, o que significa é ir un par de veces ao ano, non? A veces
pues vamos máis, máis veces, ¿no? Pero bueno, o normal é ir dúas veces o ano, primavera e outono, xa vamos a ir xa dentro de nada, 15 días, que de feito hai bueno, un tempo para ir, que nos recomendan ir en mes e medio, ¿no? Entón, nese treito, facer unha prospección, que, bueno, tedes aí, digamos, toda a metodoloxía que seguimos, ¿no? Facemos unha prospección das marxes, ¿no? do cauce do río, do que a vexetación, do que a fauna, o que se pode ver, o que se pode intuir da fauna, e temos unha prospección moi interesante que o noso compañero Jesús conseguiu fai media hora, que tedes aí nunha piletiña aí posta, logo se queredes podemos lo ver, que da micro fauna, ¿no? Que de ahí podemos sacar os valores moi importantes, ¿no? Tamén se analiza pois a auga, ¿no? Diferentes valores químicos da auga. Bueno, isto non é complicado, o sea, eu non son especialista, o sea, eso pode facelo calquera, con un pequeno cursiño, dúas lecturas, esa sabes o que tens que facer, ¿no? A verdade é que é moi entretido, como dixen antes, moi didáctico, porque podes ver interdisciplinarmente moitísimas cousas, ves a velocidade da auga, ves a temperatura, bueno, moitos valores que tanto para a rapazada como para nós, que xa temos alguma idade, pois penso que é moi entretido, ¿no? Pero, sobre todo, o máis importante disto, que os datos, estes datos, valen para moito, porque detrás disto tamén está Augas de Galicia e as confederacións hidrográficas, ¿no? Entón, eles manexan estes datos que nos lles pasamos, ¿no? O sea, todos os voluntarios de Proxecto Ríos do país fan dúas prospeccións o ano, recollen eses datos e o mandan a Proxecto Ríos, ¿no? Que Santiago. Eles, a súa vez, reenvían todos estes datos a Augas de Galicia, confederacións hidrográficas e se saca un estado anual dos nosos ríos, das nosas cuncas. Eso é moi importante, porque estamos, o sea, vemos que o noso traballo, o traballo dos rapaces ou de calquera que este de voluntario, pois realmente logo vese nuns esquemas, nun estado, nunha valoración, ¿no? Entón, xa para rematar. O programa, o sea, os ámbitos, por un lado, sería o de adopción, ¿no? O da custodia fluvial, e por outro lado serían os programas, os diferentes programas que Proxecto Ríos ten, ¿no? Un deles, por exemplo, é o das limpezas, ¿no? Que, sobre todo, testimonialmente, fanse unha vez o ano, que soe ser o último domingo de setembro, onte como hubo eleccións, pois pásase o día 2, ¿no? O próximo domingo. Entón, en diferente, bueno, logo se queredes ver os cartaces, aí veñen os diferentes concellos, en onde todos os concellos adheridos ao programa o domingo van a facer unha limpeza nos seus ríos, ¿no? Entón, eses datos, toneladas, etcétera, mándase tamén, e despois tamén sácanse unhas conclusións, que tipo de lixo, o sea, non é somente cantas toneladas, sino que tipo de liso, se compara cos anos pasados e tal, ¿no? Entón, ese sería un dos programas, ¿no? Outro que é moi importante e preocupante, que das especies invasoras, tanto animais como vegetais, ¿no? Por desgraza, pois, bueno, non por desgraza, sino o mundo, digamos, globalizado, ¿no? Ten as cousas boas e as cousas negativas. Un das cousas negativas, pois, que tamén nos invaden diferentes especies, ¿no? Que nalgúnas pois pode ser bastante perxudicial. Temos o exemplo da vespa velutina, ¿no? Como está facendo estragos nas colmeas, ¿no? Na apicultura, e tamén nos cursos fluviais, nas marxes fluviais, pois tamén temos as invasoras, ¿no? Que logo, se queres, podes ver aí diferentes esquemas, diferentes fotos, ¿no? E logo, tamén hai pois un programiña que charcas con vida, ¿no? Que é recuperar diferentes charqueiras,
presotes que tiveron vida faianos, ¿no? E por diferentes motivos, sobre todo humanos, por supuesto, pues a comaltación de terra, bueno, contaminación, seco, bueno, o que sexa, pois deixaron de ter vida, ¿no? Entón, pois, bueno, fáense diferentes programas para que esos presotes volvan a ser o que eran, pois, fai anos, ¿no? Isto ten que ver moitas veces, en moitos casos, a maioría dos casos, pois tamén cos usos que se fai do monte, ¿no? Antes, pois, se traballaba máis no monte, coas regas e tal, agora, bueno, fai un tempo non se traballa tanto, entón, e diferentes valores etnográficos, pois, perderon o seu valor, ¿no? E, bueno, están aí a morrer, ¿no? Entre comiñas, ¿no? Entón, bueno, este é un dos programas, ¿no? Charcas con vida, ¿no? Entón, como vedes, o proxecto, pois, tenta chegar a todo o mundo, non só os rapaces, porque tamén hai, como veredes agora no audiovisual, hai moitos colexios, moitos centros que están traballando, porque realmente é moi didáctico, xa dixemos, ¿no? Sinón tamén asociacións veciñais, comunidades de montes, ¿no? Que están tamén traballando co proxecto dos ríos, ¿no? Bueno, penso que está prácticamente todo dito, agora vamos a ampliarlo aí. Non vai haber o alcalde, ¿no? Porque eu quería facer unha proposta, pero bueno. Pero eu recollo, A recollo, no, pero tamén era para facerse a ti. Entón, que non é unha proposta miña, senón que é unha proposta de compañeiros do IEN, como Silverte, como Jesús, como Lois, que non está, que era, como este domingo temos a recollida, ¿no? A recollida pública, que esperemos que veña bastante xente, pois a idea deles é xuntar liso limpo, entre comiñas, ¿no? Que poidamos xuntalo nunha praza ou nun lugar senlleiro da nosa vila e que quede aí exposto pois uns días, ¿no? Balizado, ¿no? Convenientemente, pois que quede aí exposto, porque penso que eso sí que é unha medida didáctica, ¿no? Para que a xente vexa o que se fai, porque, bueno, non sei que facemos, o que se soe facer é recoller o liso, ¿no? Entón, determinados puntos, se deis, e logo ven, pois, o personal do concello e o retira, ¿no? Entón, bueno, logo hai unhas fotos e tal que as vedes aí. Entón, claro, neste caso sería amosalo, non retiralo, ou sí retirar parte ese día, pero, digamos, os colchóns que non pudimos traer aquí, diferentes artiluxios, pois deixalos á vista do escarnio, ¿no? na picota pública, pois uns días e logo pois xa se mandarían o punto limpo, ¿no? Que onde teñen que estar, claro, non teñen que estar no lito do río. Máis nada pola miña parte. Non sei se queres falar algo despois ou poñemos o vemos o vídeo despois o vídeo. Matamos. Muy ben. Bueno, pois eu nada, darvos as gracias por asistir e as boas noites. Desculpar a presencia do alcalde, que por motivos de axenda non pode estar. Eu súmome totalmente aos agradecimentos que dixo antes Pablo. Se acaso citar que o proxecto Ríos entra no país e creo que o sigue levando a través de Adega, que é unha asociación ecoloxista senlleira do país e que leva defendendo o medio ambiente, eu creo que pioneira, incluso probablemente no Estado e en Europa, que leva máis de, se non leva máis, casi 50 anos traballando nesto, ¿no? E son os que siguen un pouco mantendo todo este asunto. Ben, eu, Pablo explicou perfectamente que consiste isto, simplemente, dende o Concello miramos que aproveitar estas datas que, bueno, estamos vendo que ao longo do ano pois hai 50.000 datas que, desgraciadamente, cando algo ten unha data, mal asunto, non? E que algo vai mal. Cando se celebra o día da violencia, o día de non sei que, e que hai violencia, e que hai algo mal. E nos queríamos un pouco fuxir de conmemorar unha data xa mecánicamente, dicir, ala, outra máis que toca celebrar, e quixemos darlle a volta en positivo no sentido de aproveitar esa data, pero enmarcala nunhas xornadas, nunha semana de actividades que puidéramos ampliar un pouquinho, traballar máis a fondo no que é a conciencia, na creación de conciencia ecolóxico medioambiental, no que é un pouco o objetivo disto.
Eu a exposición pareceme fantástica. Bueno, Jesús fixo un traballo estupendo, Pablo Vanga, con todos os cartaces aí ben colocadiños para que se poida levar aos sitios, non? Porque a idea tamén é que isto non se garde, senón que poida circular polos colexios, porque non las pida, ou xa nos encargaremos nós tamén de dinamizar eso para que chegue a máis sitios. Eso é moi importante. E despois, o que vos decía, non? A idea era un pouco afondar nesa creación de conciencia, sobre todo nos máis pequenos, porque son o futuro, teñen que empezar a pelexar, a loitar polo que deles. Eu decía, cando presentábamos estas xornadas, e creo niso, ademais, e é que o progreso dos povos, ou a civilización en mayúsculas, e nos tempos que corren cada día, pois, reflíctese máis na calidade das augas ou das contornas dos seus ríos, non? Unha civilización, como é debido, ten unhos ríos cuidados e en estado, en correcto estado de preservación. Ben, nos queremos traballar neso. Centrámolo no Miñor, mirades o título que tamén se editou explicando, e centrámonos no Miñor porque é o río que nos dá o nome, pero danos moito máis que o nome, danos a vida. O río Miñor danos a vida. O que somos é o río. Eu creo que a cultura dos povos non deixa de ser, no fondo, unha adaptación ao medio, non? Entón, no Val Miñor somos como somos, supoño que o río Miñor algo debe ter que ver niso. Polo tanto, unha razón máis de peso para coidalo e defendelo. Eu pouco máis teño que decirvos que convidarvos a esta semana de actos. Se tedes piragua ou kayak ou algo que flote, bueno, algo que flote, que sea seguro, o sábado día 2, coa marea alta, baixaremos dende a Ponte de Mañuza hasta Xunqueira. A idea é observar o río dende o río, porque a veces, claro, pasamos polo río e non e pásanos desapercibido. Entón, vamos a observar o río dende o río. Entón, quen teña piragua, imos procurar, non, Pablo, de sí, bueno, poñer ali alugueiro de piraguas, a ver, sí, si algunha empresa, claro, que hai en Tui para poder vir, que teña ali as piraguas, alugar esa piragua. Eu creo que non é moi difícil ir en piragua. Non. A parte que xa te leva o río, tampouco este río non debe ser moi complicado, non? Caudal, claro. Entón, eu creo que se están as piraguas ali, pois poderemos baixar en piragua hasta Xunqueira e miramos o río desde dentro. Eu creo que sí. Un pouco era o que pretendíamos con esta proposta, non? A exposición vai a estar toda a semana e bueno, se o IEN non lle importa, por nós pode quedar o tempo que les considere, por se alguén quere vir a visitarla. E despois temos a limpeza do río do domingo. Ah, perdón. O vernes, efectivamente, o vernes teríamos a proxección de dous documentais moi chulos que nos anunciamos que iban ser no centro neural, pero que imos facer aquí. Entón xa volo adianto e daremos de anuncio conveniente para vir aquí. Sería o vernes a 8:30. Entón teríamos a proxección este vernes aquí no local do IEN. O das piraguas o sábado e o domingo quedamos as 10 no Matadoiro, aquí no centro de Gondomar. Poremos as luvas e as bolsas para ir a recoller, como todos os anos, o que hai no río. Eu levo indo todos estes anos e cada ano non deixo de asombrarme coas cousas que se sacan do río. E realmente é un pouco, a veces da risa o que sacamos do río, pero é triste, non? Porque hai os clásicos, que son os colchóns e as rodas, que manda a truque ir a tirar un colchón ao río, pero bueno, hai xente que lle debe dar gusto, e non entendo como se podía tirar un colchón ao río cando podes levar o punto limpo e deixalo ao lado do colector do lixo. Non, pois non, tiran ao río, non? Bueno, o dos neumáticos, eso xa é un clásico, pero tamén hai neveiras, cachos de coches, televisores, etc. Según contan os especialistas, porque eles o mellor son, a mí sorpréndeme, eles din que, afortunadamente, o que imos sacando do río cada vez é lixo que leva moito tempo aí. É dicir que podese deducir que se bota menos lixo no río. Bueno, a min pareceme sorprendente. E logo están as invasoras, que decía Pablo, que eu convidovos a que, se tedes tempo, ahora en outono, deades un paseiño polo río abaixo, na que teñades que levar unha fauciña ou un machete, da igual, para poder pasar, porque esa é outra, non se cultivan os campos e a maleza invade, non?
Pero veredes, vos sorprenderedevos coa cantidad de vida que hai, é tremendo, non? E se vades con alguén que entende, moito mellor, porque se vai explicando as pegadas das lontras, de, bueno, de todo eso. Tamén ides topar, eu outro día, diante do concello, no que está o río ali, había unha tartaruga así inmensa, pero desas de California. Invasora. Sí, claro. E hai moitas, porque tamén as teño visto máis abaixo, é dicir que adaptáronse e ali estaba tomando sol tan pancha, tan ricamente, non? Bueno, que non solamente hai plantas invasoras, senón que tamén hai outro tipo de seres vivos tamén aí dentro, que é evidente que esa tartaruga alguén a soltou ali, non? Bueno, pero tamén veredes os martins pescadores, que eu sabía que os sabía, pero nunca os vira, que son unha maravilla esos paxaros, non? E hai moitos por aí para baixo, azules, brillantes, unha preciosidade. Bueno, o río está bastante maltratado, da depuradora para baixo, de eso xa falaremos noutro momento. É unha batalla que nos queda aí potente que dar, a depuradora, a Foz do Miñor, depurar todo eso. E neso estamos, pero hai que crear conciencia, e isto un poquinho do que se trata, e o traballo no que estamos metidos. Por a miña parte, nada máis, simplemente convidarvos a participar nestas xornadas, no dos kayaks, no da limpeza. Pásase ben, Traedo unhas botas, eu sempre levo botas, pero sempre acabo coas botas cheas de agua igual, o sea que, total, non pasa nada, porque me había que traer unhas botas destas que están hasta aquí, non? Que en Asteña, estupendo. Pero eu levo das outras e da igual. Unha vez que enches a bota de agua, a agua quenta, e xa está. Hai moita area e podedes... Efectivamente. Non os mollades, sino... Non, nesta época o río ainda leva pouca agua, co cal podes pasar ben. Non é perigoso, porque o río este non é nada perigoso. E, bueno, é unha actividade bonita e diferente. Pásase ben, E logo facemos nosas fotos ali. Efectivamente. Está moi ben. Pois nada, animarvos a todo isto e nada, Pablo, cando queiras, pois proxectasnos eso e quedamos para o ver.